Toda a carne á grella. Son esas molestas tartarugas. Ola, carné e papéis do coche. Leo, xa imos! Toma, lategazo! Sei como soa isto. Necesito que me creades, porque veño... Comandante O'Neill! do futuro. Volvo a empezar. Chámome Casey Jones. No futuro, unha raza extraterrestre destruirá o planeta. Pero o mestre Leonardo encargoume unha misión. Atopa a chave. Detén os crán. O rapaz do futuro logo ven do futuro. Os meus miolos? Esta noite, con esta chave, liberarémonos para que asolen este mundo. Non! Está comezando! Están aquí! Unídevos a min, irmán. É hora de que acabemos de reconstruir este universo a imaxe dos Krang. Que foi o que nos fixo? Xa non temos os poderes místicos. Agora mesmo os Krang están usando esa chave para traer algo que destruirá o mundo. Fracasamos. Aínda temos a mellor arma dun ninja. A esperanza. És máis poderoso que a xente deste planeta. Non és humano. Entón, que és? Non somos como os demais deste planeta. Por qué? Nós somos as tartarugas ninja! Mutantes! Como esta non sexa a foto do cartel, alguén vai quedar sen choio. Estánse movendo. Segundo o rastrexador subcutáneo que lle puxen a Raf... Puxaches nos rastrexadores a todos. Non... Non... Claro que non o... fixen.